Bon día a todos. En primeiro lugar, teño que agradecer que se me tivera invitado a estas xornadas, xa que o mesmo que dixeron as autoridades que me precederon no uso da palabra, penso que poden resultar enormemente fructíferas. Eu tamén quero lembrar o que xa dixo o director xeral e o alcalde, con respecto a que moitos dos que estamos aquí iniciámonos precisamente neste Castro de Neixón. Eu viña agora para aquí e viña recordando que este foi, para min, precisamente, o primeiro castro no que empecé a traballar en plan arqueolóxico. Dirixía as excavacións o profesor Fernando Acuña, que falará a continuación, e aquí foi onde empecé o ano 76 exactamente, e nese ano 76 foi tamén cando formamos aquí a sección de arqueoloxía daquele Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento daqueles tempos, sección que o primeiro día empezou xa, desde o primeiro día empezou xa presidindo o actual director xeral Felipe Arias e, para min, a pesar de todos os pesares, sigue presidindo aínda actualmente. Sin máis preámbulo, porque o tempo corre, vou falar un pouquiño do que fixen hai moitos anos nas excavacións do Castro de Baroña e do interese que para a arqueoloxía castrexa pode ter o tal castro. Sabemos que o Castro de Baroña está situado... Estos líos extraños. Digo que está situado na entrada da Ría de Muros. Se collemos un derroteiro marítimo, vemos que dan o Castro de Baroña, está sinalado aí en vermello, e Montelouro como os dous puntos para entrar nesta ría. Calquera mariño da nacionalidade que sexa, cando navega por estas costas, vai vendo no derroteiro oficial, son os derroteiros oficiais, vai vendo o Castro de Baroña. Por tanto, a todos lle ten que sonar, sexan da nacionalidade que sexa, se se dedican a andar polo mar. A primeira cita que temos deste xacemento foi de alguén que tamén se acaba de mencionar aquí, foi do Padre Sarmiento, cando naquela viaxe do ano 1754-55 pasou por estas terras e deixou dito que ali estaba a punta do Castro de Baroña. No ano 1933, un carabinero que estaba no posto do Porto do Son, don Pablo Díaz, era un home afeizoado a todo este tipo de cousas, de antigüidades, e empezou a facer unha excavación, obviamente clandestina, no Castro. Temos constancia dela porque o catedrático de Historia do Instituto de Noia, Álvaro de las Casas, marchou cuns alumnos, aproveitando a Semana Santa, marchou cuns alumnos a facer unha xeira polo Barbanza e chegaron ao Castro de Baroña. Quedou escrito na revista Nós o que aqueles rapaces co seu catedrático de Historia viron e dicían que aquelo parecía unha feira, que a cantidade de xente que ali había a escañar, e a palabra, a escañar no Castro de Baroña. Como don Álvaro de las Casas, o catedrático de Noia, era un home culto, avisou inmediatamente a Sebastián González García Paz, profesor da Universidade de Santiago, dicindo, oye, cuidado que é o que está pasando en Baroña, que están desgraciando un xacimento arqueolóxico. Ese mesmo ano, Sebastián González García Paz, profesor da Universidade de Santiago, insisto, e logo no exilio, como tantos outros, marchou a Baroña cun equipo para excavar. Ali estaba precisamente, entre outros, o noso querido, para moitos dos aquí presentes, o noso querido don Xaquín Lourenzo Fernández, Xocas. O que pasa é que Xocas interesaba máis a etnografía mariñeira que atopou no Son do que lle interesaba a excavación propiamente dita, que non deixaba de ser unha excavación dun castro máis. Foron publicadas estas investigacións na revista da Universidade de Santiago. No ano 1969 volve a retomar as excavacións don José María Luengo. Era don José María Luengo, para os que non o coñeceran, era director do Museo de San Antón da Coruña, e vai excavar desde o ano 69 hasta o ano 72, pero realmente a publicación que fixo é do ano 71, están as memorias do ano 69-70, e a partir de aí realmente pouco máis fixo. Hai un traballo que se publicou hai uns anos, un traballo póstumo, moi ben editado, é un traballo moi bonito, como obxecto é realmente bonito, como valor arqueolóxico, sinceramente, non ten ningún, xa que ni siquiera ten texto, simplemente son fotografías con moi boa letra. Ele era un gran pendolista e dibuixaba moi ben todo aquel tipo de letras así que nos gusta ver nos diplomas, pero pouco máis valor ten. No ano 1980 retomei eu as excavacións, a sección de arqueoloxía, presidida, como digo, por Felipe Arias, o actual director xeral. Acordamos que había que consolidar xacementos. Non había que excavar, senón que había que parar e consolidar xacementos. E repartímonos o traballo. Enviamos as solicitudes a Madrid, Madrid aceptou todo, e a min en concreto
o que se me encomendou foi que fixera a consolidación do Castro de Santa Trega. O Castro de Baroña iba a consolidalo o profesor da Universidade de Santiago, don Manuel Camaño, pero don Manuel Camaño tivo uns atrancos ese verán, non podía ir, entón interesou máis na sección que se fixera Baroña e que se pospuxera o Trega, que estaba en menos peligro. Baroña estaba en moito peligro porque aínda facía pouco que se celebraran ali de maneira totalmente absurda, extraña e, por suposto, ilegal, uns campeonatos de motocross e destrozaron todos os muros, destrozaron as escaleiras todas, bueno, era un desastre. Entonces, fixemos un cambio, Madrid aceptounos ese cambio, e eu pasei a encargarme dos traballos de Baroña. No 1980, o único que fixen foi consolidar, isto realmente como funciona, se lle dou aquí, fasan cousas raras. Aí vai. Ben, imos vendo Baroña para ir vendo enclave de Baroña, os que estamos aquí supoño que o coñecemos todos, e supoño que quen máis quen menos, independente dos amores patrios, pois estará de acordo en que posiblemente sexa o castro máis fermoso que hai en Galicia desde o punto de vista turístico, paisaxístico. Ningún castro se pode ver así, ningún, porque ni siquiera o Neixón se pode ver así, evidentemente, desde que imos... Agora vai seguido. Ben, eso que temos aí, aproveito xa que saiu agora, eso é deste libro póstumo de Luengo, como se ve, dibuxa moi ben, pero, claro, aí a escala é totalmente extraña, ten unha calidade moi boa, pero non científica. Sigo avanzando. O primeiro que fixen foi, como digo, consolidar aquelo, e, unha vez que o consolidei, que, por certo, estamos en 1980, e fun o primeiro osado que na última fiada de pedras botei cemento. Algo que foi tremendamente criticado, que ainda moitos siguen criticando, pero gracias a que botei cemento na última das fiadas, gracias a eso conservas o castro, senón hoxe volvería a estar como cando eu collín sin duda ninguna. Sigo defendendo a que a acción miña repetiría as veces que fora preciso. O castro, como vemos incluso aí nese dibuixo, vemos que consta de 4 zonas. Ten un istmo areento e 3 plataformas. Os traballos anteriores centráronse, o de Sebastián González García Paz centrouse aquí, a ver se sei manexar este trebello, non sei manexar o trebello. Vamos a ver, cada vez que dou algo saen cousas raras. Ten a flecha na pantalla. Pois mellor, se teño a flecha na pantalla, mellor. Vamos a ver, que se non perdese moito tempo e fai nos falta tempo. Ben, isto é o istmo, esta é a primeira plataforma. Aquí foi onde traballou Sebastián González García Paz. Luengo traballou esta outra na segunda plataforma e parte da primeira, esta zona aquí máis contra o muro, contra a muralla, parte da primeira. Esta de aquí do norte, xa asinalo ahora porque vexo que isto é incómodo e despois xa non quero volver a asinalar, esta do norte, esta está prácticamente virxe. O único que fixen eu foi aquí unha pequena cata na zona máis alta e apareceron restos de un muro, pero eso está prácticamente totalmente virxen aínda. Ben, na segunda plataforma, traballei o ano seguinte, na que traballara Luengo, nesta segunda plataforma, e escavei un total de 960 metros cadrados, descubrindo, sacando a luz, moitas máis casas e deixando aquí nesta zona un pequeno anaco de reserva para o futuro que, se non foron por ali clandestinos, debera de estar todavía. É dicir, hai unha zona aí moi pequena que quedou aí de reserva. O resto está totalmente excavado. Estiven aí o ano 81 facendo eso, 82, 83 e 84. E publicamos a memoria a profesora Teresa Soeiro da Universidade do Porto e máis eu. O director das excavacións, obviamente, fun eu, pero pedinlle axuda a profesora Teresa Soeiro para facer a publicación, e de feito ela foi a que se encargou dos dibuxos da cerámica, e discutimos todo aquilo xuntos, é dicir, a publicación asumímola como dos dous. Sei incluso que tiven problemas daquela na dirección xeral porque non me aceptaban que asinara Teresa Soeiro, xa que o director era eu, pero ben, todo eso solucionouse, non ten agora valor arqueolóxico, simplemente valor de cabreos en algúns momentos determinados da publicación. O que pudemos ver aí, detectar aí na excavación esta, foi que tiñamos 3 fases. 3 fases. Unha primeira fase relativamente pobre, unha segunda fase que é a álxida, a rica, que subdividimos en un A, un B, vimos que había 2 tipos de niveis, e unha terceira fase pobrísima. Eso, de momento, fixémolo
extensible, salvando todas as distancias e todo o que apareza nun futuro, fixémolo extensible para todo o xacemento. O día que se escabe a zona do norte, esa zona que está casi totalmente virxe, pois poderá saber se é verdad ou non é verdad que iso vale para todo o xacemento. O que temos que facer os arqueólogos é traballar sobre o que temos, non sobre o que poda aparecer no futuro. Na primeira fase constatáronse moitas cousas. Por exemplo, na primeira fase constatouse, ben, isto é a entrada ao foxo, eu aí non traballei, aí simplemente limpei un pouco e despois volveuse a reencher en seguidiña, isto é da excavación de Luengo, deixamos eso por tanto. Constatouse isto. Esta diapositiva é unha lástima, pero está xusto do revés. Pero ben, para os efectos de explicación é o mesmo, é dicir, dous a volta ao negativo, entonces está ao revés. Pero aquí vemos que hai unha casa superpoñéndose a outra. A casa de abaixo, esa é unha gran casa oblonga que tiña 29 metros cadrados. Esa casa é do máis antigo que temos no castro. Apareceron tamén restos... Outra vez. Volvo atrás. Ben, eu non sei como funcionar. Dándolle o botón non vai, desde logo. Dándolle o botón non vai. Apareceron, sigo falando mentras tanto, apareceron restos de muros que... Eso, por exemplo, restos de muros que quedan aí debaixo de outras casas que coñecemos de unha etapa posterior. Apareceron lareiras dentro e fora da casa oblonga. Apareceron moitos bloques de barro vermello cunha cara lisa e outra con improntas de madeira ou de ramallos. Estaban espallados por toda a zona. Apareceron algunhas fíbulas, concretamente de... Aí hai máis muros deses que se ve que están pasando por debaixo. Fíbulas deste tipo, de longo travesaños en espira, esas grandes fíbulas que algúns autores dan unha cronoloxía moi antiga, pero que realmente están aparecendo no cambio de era con asiduidade en todos os castros, tanto de Galicia como de Portugal. Ben, esa, como se ve, é unha grande fíbula, miramos aí os 10 centímetros da regleta, apareceu unha lámina falcatada dun coitelo, apareceu un fragmento, como este precisamente, un fragmento para molde de sítula, dunha sítula, apareceron fragmentos de ánfora, e entre os fragmentos de ánfora indefinida, con un engobe branco por fora, que era imposible de clasificar, non había bordes, non había asas, non había nada clasificable, e apareceunos tamén estes tres fragmentos que colaban, estes tres fragmentos de esta ánfora, deste cacharro. Cando vimos este cacharro, pois empezamos a andar con un pouco de cuidado porque vemos que ten unha franxa de engobe vermello e automáticamente fíxonos pensar nos materiais púnicos ou, como lle gusta dicir ao catedrático de Cádiz, turdetanos. Os materiais púnicos ou turdetanos a min dame igual. Pois, sí, porque ademais hai tempo que non me dedico a estas actividades, entón xa non sei que é o que se leva agora, se o púnico ou turdetano. Digo que apareceu isto, pensamos rapidamente neso. Comentámoslo cos excavadores da Lanzada, como don Francisco Fariña Busto, ensinámoslos alá en Figueira da Foz, onde teñen aparecido moito, como ben saben aquí os arqueólogos, teñen aparecido moitas destas cousas púnicas ou turdetanas, e non cadraba con nada do que anda por aquí, non cadraba con nada. Entón, na publicación o que fixemos foi poñelo así e dicir isto, e ten así un tufillo apúnico, por tanto, un tufillo que nos pode levar daquela, dicíase, ao século V, VI, V, hoxe non, hoxe levas ao século IV e incluso III, ten así un tufillo un pouco antigo, mediterráneo, pero non podemos dicir máis nada. Quero facer fincapé nesto tamén porque logo nunha publicación de alguén de Santiago, pois díxose que Carlos Lourido tuvo isto na man e non se enterou porque non se enterou de que tiña algo púnico. Bueno, vale, basta con leer a publicación para ver que sí que me entero, o que pasa que outros certamente non saben nin ler o publicado, pero eso son cousas distintas. Ben, volvo, poño ahora aí para que se vexa que sigue estando e que pinta eso aí, sinceramente non o sei. Por qué? Porque aparece todo misturado. Isto aparece misturado con cousas que se corresponden con un nivel do século I antes e I despois de Cristo. E podo asegurar que non hai ningunha estrutura clara que me leve tan atrás como isto, incluso que sexa do século IV ou III antes de Cristo, xa non digamos como pensábamos daquela, VI ou V antes de Cristo. Aí non hai nada de estruturas que me leve a pensar que isto se corresponda con nada físico. A cerámica indíxena era unha cerámica moi coidada,
moi coidada, sin duda ninguna estaba xa a máis antiga que aparece, estaba feita a torno, como mínimo a torno lento, pero aí vese que hai torno, a decoración de acanaladuras, hai molduras, hai unha serie de cousas, fusayolas, e aquí xa empeza, fusayolas atopamos en todo o que excavamos aí, en este nivel, 2 fusayolas, e ademais malísimas, malísimas. Todos sabemos que a fusayola é algo que aparece eito, en Baroña non, como seguiremos vendo. Aparecen muiños, pero os muiños que aparecen son todos naviformes, non aparece ningún muiño circular, todos naviformes. Ben, esa sería a fase máis antiga. Fase 2. A fase 2 vai significar unha enorme remodelación no poboado. Vai haber moitísimas construcións. Mesmo en riba daquel muro que acabamos de ver, ese é a casa oblonga, e debaixo, aquí, á dereita mesmo, xa non quero andar nesto porque agora parece que furrula, aquí, á dereita desto, vemos un anaquiño do muro que sería antes da casa anterior. Entonces, este é a casa de nada menos que 40 metros cadrados que cubra aquela outra casa que mencionei antes. Siguen aparecendo os anacos de barro con improntas. A continuación desta, á esquerda, hai outra tamén grande de 25 metros, outra casa grande. Hai moitos muros soltos. Aí atopouse tamén un concheiro bastante potente, onde había restos de espiñas de lábridos, de mitilus de Nerón, había arneirón, había osos, había, ben, moita ánfora, aparece moito fragmento de ánfora, pero todos moi pequenos, ánfora totalmente inclasificable, pero moita fragmento de ánfora. Tamén moita cerámica indígena, como esa que estamos aí a ver, con decoración incisa, con decoración impresa. Hainas todo tipo, moitísima. Apareceron esta 1,5 a 2 de colar de pasta vítrea. Podo dicir que isto é o único, destas cousas foron as únicas de vidro que apareceron no xacemento. Crisóis, apareceron restos de crisóis, escorias de ferro, un punzón de bronce, estamos vendo aí arriba, e en toda esta etapa desta fase 2 solamente apareceron 3 fusayolas tamén. Sigo recalcando das fusayolas para o final. Pasamos á fase 2B. Na fase 2B, agora sí que xa todo está totalmente cheo de construcións, pero é curioso, porque todas son construcións circulares, nunca hai vestíbulos e nunca nos aparecen as portas, o que indica que habería que baixar cara ao interior, é dicir, as portas estaban arriba e buscábamolas con ganas porque ao principio un pode pensar escavando ben, ou mellor tirar unhas pedras que eran as da porta, pero todos íbamos con cuidado a ver que pasaba coas portas. Nunca atopamos unha sola porta aí, quere dicir que había que ascender e baixar polo outro lado. Vaise facer agora a escaleira. Ben, antes da escaleira, xa que sae esta, comento. Aí está este muro escalonado que nun principio xa aparecía na primeira fase, pero que agora se vai reformar para poder colocar as casas mesmo en riba, o que demostra que este muro non era muro defensivo de nada, este muro era para horizontalizar esa plataforma e para evitar que se derrumbara. É un muro bastante complexo, que dou bastante traballo, porque como todo eso é area, non compacta ben todo o que temos aí, e entonces houbo que excavar realmente con finura. Aí recoñezo que nesta zona traballaron os colegas portugueses e traballaron finos, porque aí era fácil desmontar os muros sin darse conta, porque todo era entullo, todo era pedra remexida como que vemos abaixo de todo, e había que ir intentando ver todas esas caras que temos por aí. A esta escaleira que me refería, esa que destrozáramos do motocross. Pois ben, esta escaleira monumental, para min, a máis monumental que coñezo no mundo castrexo, hai nas máis grandes, pero non así monumentais, indica claramente un coñecimento do mundo romano, sin duda ninguna. Esta escaleira foi feita rompendo o muro que acabo de ensinar hai un instante. Por tanto, aquí hai unha gran remodelación no poboado. Sabemos que aí chegaba o muro primitivo, o muro ese de asentamento, e que o romperon para poder facer isto. Apareceu tamén, ademais desta escaleira, a casiña que temos ao lado, logo a mellor menciónoa, esa, sin duda ninguna, debía ser de un obradoiro de fundición, porque aí apareceron crisóis, moita escoria, lareira moi potente, e ademais está fora, como é normal neste tipo de construcións. Estamos vendo aquí unha planta, e nesa planta marquei 2 puntos en vermello. O máis da esquerdo que está dentro da casa oblonga, debaixo vese a antiga e o muro antigo. Aquí estamos vendo tamén, situémonos no punto da dereita,
subamos e ese muriño que aparece, ese é un dos da primeira etapa, por tanto, agora que vou falar, ese muro non se vería, estaría cuberto nesta etapa, formando aí unha prazoleta. Vemos que aí hai unha praciña, porque eses dous muretes que vemos aí que se entrecruzan estarían soterrados neste momento. Formaríase aí unha praza entre as casas. E no de dentro da casa, aí desa esquina, o que apareceu foi aí, mesmo pegado ao muro, apareceu eso que vemos aí, ese tesouriño, ese acobillo, cunha serie de anéis, unha serie de cintas de metal, unhas fíbulas, vemos arriba a cabeza dunha fíbula de longo travesaño sin espira, aí vemos xa fotografiados fora, os anéis, dous dos anéis, evidentemente romanoides, vese ben, teñen ese nó hercúleo, ese nó típico xa do mundo romano, ben, todo ese tesouriño apareceu aí, vese que é un acobillo porque apareceu todo xunto e sin protección ninguna, estaría guardado en algo perecedeiro, nun trapo, no que fora, non? Seguimos avanzando e ali marquei nada arriba o punto onde apareceu a arracada, ese pendente de ouro, apareceu, como vemos, nun nivel superior, vemos que os muros que estaban tapados, ali vemos 6, son eses muros de abaixo, por tanto, esa era toda unha praza, estamos nun nivel da fase 2A, da fase álxida e avanzada, e aí foi onde nos apareceu esa arracada, así, descontextualizada totalmente, bueno, descontextualizada non, no contexto que estou dicindo deste nivel, pero sin ninguna estrutura ao redor, o que indica seguramente que xogando aí a nena perdeuna, aí a temos, é moi pequeniña, como vemos, esta é unha arracada das que Pérez Outeiriño clasificaría como un B, e foi a primeira que apareceu así, en proceso de excavación, que me fai pensar o que veño defendendo hai moito tempo, que toda esta ourivería castrexa ten que ser de época século I antes de Cristo, un despois de Cristo, de época romana, porque antes non apareceu nunca. Despois desta arracada, o profesor Fernando Acuña atopou outra na Graña e tamén anda por unhas cronoloxías similares, se mal non me equivoco. El nos dirá despois se vai falar deso. Vemos isto aí, seguimos avanzando, e vemos que apareceron, pois isto, hasta un anaco de asa de sítula, un punzón, apareceron cravos, apareceron máis adoas tamén de pasta vítrea de color azulado, máis intenso ou menos intenso, fondos de crisóis, siguen existindo, moitos fondos de crisóis están aparecendo en Baroña, apareceron ánfora, agora apareceu moitísima tamén, apareceron moitos fragmentos de ánfora, non teño aquí ninguna diapositiva, pero son ben coñecidas, as ánforas que aparecen agora pódense clasificar, 150 fragmentos como mínimo, e uno lle dou valor aos fragmentos, porque se os rompemos serían 300, entón, pois, a min os fragmentos non me din nada, o que me din é as pezas que formarían, non? E pezas non formarían moitas tampouco, pero sí sabemos que unhas das ánforas eran das que clasificamos como Dressel 1 ou C, como saben, as de Dressel 1 ou C son do 1 antes de Cristo, 1 despois de Cristo, e facíanse alá polo centro de Italia. E as outras ánforas clasificables que nos aparecen son as Halter 70, as Halter 70 son, como sabemos tamén, do 1 despois de Cristo e proceden do sur da Península Ibérica. Cerámicas, pois cerámicas moitísimas, sempre igual, con impresións. Está? Seguimos poñendo. Apareceron, como estos, apareceron varios, que se dixo que eran para redes, isto para redes é impensable, isto non pinta nada nas redes, pero sí podía servir para pescar, pois podía servir, por aí podese meter a liña ou sedal e poñerse a pescar con eso. Ben, e apareceron estas machadiñas, esta moi pulida, estas outras de un material distinto, xisto pouco pulido, e agora pasamos a fase terceira, e na fase terceira o que temos é moi pouca cousa. Temos nesa casa, puxen agora sin consolidar, a casa que se puxen en varias ocasións, onde se ven a dereita os muros antigos, pois volvo a poñer agora porque se ve moi ben que aquí, dese penedo que temos á esquerda, sae en diagonal un muriño. Ese muro é desta última etapa, todo moi superficial, un muro da última etapa que non sabemos porque subdividiron aí esa casa nesa última etapa, e os materiais que aparecen aí pois non variaron, e estamos xa prácticamente na capa húmica, por tanto na capa infértil. Eso foi
todo canto fixemos desde o ano 80 con consolidación hasta o 84. E iso todo é o que está publicado conxuntamente. No ano 85 empecé unha nova campaña. Empecé unha nova campaña que decidín facer na primeira plataforma, na que excavara Sebastián González García Paz. Seguirei. Que me interesaba ver? Interesábanme dúas cousas. Unha, ver a conexión da primeira plataforma con todo o que xa sabíamos da segunda, o que acabo de contar agora, e outra, interesábame ver como era a entrada. Esta entrada, como era? Porque esta entrada, como dixen, escavouna realmente Luengo, non Sebastián, senón Luengo. E Luengo dicía que esta entrada que tiña unha pequeniña escaleira por aquí, pola banda dereita, da que se ven aínda eses banzos, eses chanzos, aí arriba. Ben, realmente eso parece unha escaleira, e así foi como a deixou Luengo. Ben, estaba totalmente errado Luengo nesto, porque isto estaba sin excavar, e Luengo pensou que era así o asunto. Isto empezamos a baixar, empezan a aparecer aí eses machóns. Poño esta diapositiva adrede porque hoxe perdeuse, igual coxe outra calquera non pasa nada, pero perdeuse esa pedra que hai debaixo dese oco, que sería, sin duda, para a tranca que se metería aí, a fostala e que quedara... Podíase mover, e de feito tanto se moveu que se perdeu. En frente apareceu un machón semellante, a ver, aí. Estamos vendo isto, e interésame que nos fixemos na potencia que temos aquí no castro. Agora resultaba difícil subir ao castro, porque claro, estamos excavando a entrada e todo eso, para subir hai que facer alpinismo. Toda esa potencia que temos aquí. Seguimos entrando por aí, vemos como estamos excavando e como efectivamente hai un machón a cada lado, idénticos, as entradas para colocar a tranca, e incluso vemos que hai unha inclinación regular nos dous, o que me fixo pensar se isto iba en bóveda, perdón, en arco, ou, cando mínimo, en falso arco. Porque esa inclinación non é polos empuxes. Vese que os muros dos lados siguen verticalizados. En cambio, eso vaise abrindo dunha maneira exactamente igual dun lado e do outro. Eu sempre pensei que aquí habería, non me atrevo a dicir un arco, porque non atopei a doelas, pero sí, como mínimo, un falso arco. E non é de extrañar, porque isto está feito na época en que Roma era Roma e Augusto andaba por aí facendo cousas, non? Entón, os romanos estaban aquí e estamos baixo Roma. Ben, seguimos subindo por aí. E cando empezo a excavar, a miña idea era facer todo iso que acabo de dicir, verificar a conexión da primeira plataforma ca segunda e ver como era esta porta. Pero que non contaba eu era con esa potencia. Entón non fun quen de acabar a excavación. É dicir, ese verán escavei o que puiden, porque miremos como estaba antes e miremos a onde vai eso. E estamos vendo que aquí ademais hai dous tipos de paramento. O da baixo é moito máis miúdo e moi ben racheado comparado co paramento de arriba. Vexo que aparece unha casa adosada, o mesmo que tiñamos noutra plataforma, unha casa adosada, aquelo que teño ali, onde está a regla, seguramente é un banco corrido. Hai quen prefire dicir que eso que son os alicerces da muralla, os alicerces separados, parece un tanto extraño, pero ben, deixemos correr ahora eso. Un banco corrido, apareceu moita escoria, apareceron lareiras potentes, apareceron crisóis, é dicir, que para min estamos diante de outro obradoiro de fundición que, como sempre, se poñían nas entradas, seguramente para evitar que pasara como co barco este que temos aí arriba en Galicia botan fume. Vale. Por aí andamos un pouco... Aí estaba, non? Entón, ahora imos para adiante. Ben, ese outro que digo, ese era o anterior xa, que está ao lado da escaleira monumental. Agora estamos vendo aí, na porta, do outro lado da porta, a potencia que iso ten. Agora vai correndo solo, eso. Anda el solo, vai para diante, para atrás. Ben, pois isto, estamos vendo a enorme potencia que ten, e estamos vendo abaixo de todo, como aí, o muro antigo ia noutra dirección. Abríase máis caro ao sur. Máis caro ao sur. Estámoslo vendo agora aí ben. Unha vez que vou excavando por aí para baixo, atopo con que a primitiva muralla non era a que vemos hoxe. A primitiva muralla estaba aí abaixo. Hoxe non se ve, porque despois tapei todo isto, claro. Pero a primitiva muralla estaba aí abaixo e o que sí podo decir é que esa primitiva muralla tiña unha porta moito máis larga do que a actual. E ademais iba en dirección sur, en dirección aquí hacia min, desde a porta para aquí, en dirección sur. O por que fixeron esa remodelación non o sei. Dá a impresión de que a primitiva porta que ten que ser da fase 2
aunque o mellor é da fase 1, non o sei. O que si sei é que isto que temos aí correspondese ca fase 2B, ca fase máis álxida. Escavamos un pouco todo por aí, e donde saíron bastantes máis casas, moita potencia de terreno, cousa que eu non contaba, e donde están aquí estas figuras, aquí máis á dereita de todo, pois incluso vemos con que cuidado se preocupaban das casas. Vemos que, para evitar que a auga da chuvia lle entrara na casa, facían canles escavadas na propia rocha. Aí vemos no medio entre as dúas casas unha canal escavada que seguro que era para escoamento das augas. Apareceron xusto na porta e totalmente arriba, como se lle caeran casi a un visitante que fora por ali, estes dous pequenos bronces, son dous numos do século IV, un deles é de Arelate, do ano 340 e tantos, e o outro non se sabe, está tan gastado, todo é tan roto como se ve, que non se soubo siquera de que ceca era, que ceca pertencía, tamén do século IV, un 330 e tantos do século IV. Podo dicir que eu non son especialista en numismática, e quen fixo o estudio das dúas moedas foi un especialista portugués, Rui Centeno, que fixa a súa tese de doutoramento sobre a numismática, e un dos numismatos, dos dedicados á numismática que temos aquí na Península Ibérica. Ben, estes son os resultados. Que pasou con isto? Está publicado? Non, unha pequena nota que publiquei en Portugal, porque isto, como se ve, non esperaba esa potencia, e dixen aquí hai que dedicarlle, como mínimo, outra campaña a esta zona, para poder ter algo en limpo e poder publicar. Pasou o que pasou, non vou contar aquí o que pasou, a Xunta de Galicia dixo que Calo Lourido, como tantos máis, non somos arqueólogos, e, por tanto, non nos deixaron excavar, ou rescaban os que saben, e, por conseguinte, nunca máis me deixaron traballar aí en Baroña, e, sinceramente, agora vou vello e non me apetece. Entón, sí, as cousas son así. Sei o que hai aí, teño os meus apuntes, teño as miñas cousas, teño todo o que hai aí, ben o mar, entrou por fora o mar, e barreu todo, tirou con todos os testigos, ou con todas as banquetas, como lle chamen, tirou con todo eso, achandou todo, entonces agora aí debe haber un revolutum tremendo, as banquetas tiradas polo medio, eso foi cousa que fixo o mar, e así está a situación. Cronoloxía que saco en limpo de todo isto. Desde o primeiro momento, desde a primeira construción, vexo que a pedra foi picada e careada. Se a pedra foi picada e careada, a mí eso non me pode levar máis alá do século I a.C. Se as pedras están picadas e careadas, non están collidas aí todo pola diaclasa, eso a mí non me leva máis atrás. Por tanto, eu non vexo que teña nada aí que me indique, non lle vou dar importancia por anecdótico a ese fragmento de cerámica turdetana ou púnica, entonces eu non vexo nada que me leve máis atrás do século I, pero tampouco vexo nada que me leve a rematar o século I despois de Cristo. Aí non hai nada do que era esperable da reforma dos Flavios, da reforma flaviana, non atopo ningún material flaviano, e, por conseguinte, isto para min ten unha vida aí entre o I antes de Cristo e o I despois de Cristo. Non vexo nada que me indique ocupación posterior tampouco, porque unha moeda caia calquera, como lle pode caer un euro ora un visitante calquera que vaya por aí, eso non me di nada. Falta por excavar a zona norte. Cando excavemos a zona norte, entón, ao mellor hai que modificar todo isto, e modifícase, para eso está a arqueoloxía, e nada máis. Interese arqueolóxico moi breve, porque o tempo corre. Interese arqueolóxico deste castro. Así como dixen antes que para min é, sin duda ninguna, o castro máis fermoso, estéticamente falando, de toda a cultura castrexa, desde o punto de vista de interese científico, realmente non é tanto. A arqueoloxía o que nos indique é que se trata dun castro pobre, casi non hai nada de romano, exceptuando esas adoas ao mellor, ou exceptuando esas poucas ánforas binarias que temos aí, non temos nada, non temos vidros, non temos campanienses, non temos sixilatas, non apareceu unha sola sixilata, non apareceu unha sola campaniense. Eso é moi extraño, porque castros coetáneos como Santa Trega, como Vigo, como Elviña, teñen campanienses, teñen sixilatas, teñen vidros, e nós aquí non temos nada. Este é un castro realmente moi pobre. A ocupación deste topos, un topos moi bonito, pero desagradable, porque aí soplan todos os ventos. Entón, vivir aí é realmente duro. Por que esa xente viviría aí? A mí só se me ocurre pensar, pero o meu pensamento non quere dicir que non sexa discutible, sino todo o contrario, cada un pode pensar o que queira, eu penso cos datos que teño, que aí que estarían vivindo ou ben un grupo de marxinados, xentes que os botaron aí á forza, e vos ides para aí e non hai outro terreno para vos, ides vivir aí, o outro terreno xa está ocupado por outros, vivides do que poidades aí con marisqueo hai, podedes pescar, podedes mariscar, e prova deso é que sí, que quedaron. Pode ser que o castro teña unha vocación comercial, tamén, pode ser que sexa por vocación comercial, hai moita actividade metalúrxica, moitas escorias, crisóis, molduras, asa de sítula, etc.,
pero, sin embargo, hai poucos materiais. Entón, a algún sitio iban, se fabricaban tanto. Incluso hai un crisol absurdo, se ve que investigaban, porque hai un crisol dos que se atopara Luengo ou Sebastián, agora non estou seguro. Un crisol que ten unha torta de fundición extraña e absurda, é ferro con cobre. Se ve que estaban investigando a ver que podía sair. Por tanto, estas xentes dedicábanse a traballar o metal. Se dedican a traballar o metal e non temos metal, pois sería para o comercio, é lícito pensalo, non? Por outro lado, vemos que é un castro que prácticamente non ten fusayolas, algo extrañísimo nos castros. 20 e poucas fusayolas e malísimas, de barro malísimo. Hai que pensar que esta xente non facía fío, non facía rumpa. É un castro en ese sentido moi extraño. Borneiro, o castro de Borneiro, coetáneo, ten máis de 200 fusayolas. E Baroña, 20 algo, en tanta cantidade de excavación. A cerámica indíxena, como acabamos de ver, é toda a cerámica típica dos castros marítimos occidentais. Toda, cos seus estampillados, con todo isto, típica. Castros marítimos occidentais que podemos continuar un pouco hasta a Graña, meténdonos cara ao interior, que chega hasta a Graña, e baixando polo sur, pois podemos leválo en Portugal, máis abaixo de Viana do Castelo, hasta o Castelo de Neiva, ou incluso, pois, ao mellor, hasta a Foz do Ave. Que máis podemos dicir desto? A actividade cerámica, por tanto, tería lugar no castro, faríana ali. Atopei uns fragmentos pequeniños con furo, pero eu non sei se eran para asar castañas ou se eran para facer forno de cocedura de cerámica do tipo que apareceu en Castromao ou do tipo que apareceu en Pastoría, en Portugal. Non o sei. Eso sería ambulante, levar un forno ambulante dun lado para o outro. Non sei se ali siquera fixeron a cerámica ou ya levaron feita. A agricultura, lóxicamente, a agricultura tiña que ter moi pouca importancia. Aí vemos o castro. Bueno, volven aquí. Entonces, vimos atrás. Un momentiño. Estou rematando, Isto é un desastre. A ver se lle das para atrás un pouquiño. Dalle outra para atrás. Aí está. O que vemos ali, os montiños aqueles que vemos ao fondo son os do castro. Se ampliáramos, víamos as casas desde aquí de arriba. E isto que temos aquí, pois é, no medio de uns agros que hai ali á beira da carretera e do pouco que hai de terra nesa zona. Temos unha braña ali ao sur, onde hai agua, temos aquí isto que podería ser cultivable, se acaso, non o sei. É dicir, agricultura, por tanto, moi pouca. Sería de comercio. E se é de comercio, por que non hai máis elementos de importación? Por que non temos máis cousas importadas? É dicir, para min isto sigue sendo un grave problema, non teño nin idea. Trataríase de un xacemento intermediario, así como chega, así redistribuímos. É posible tamén. Casi non hai nada de ergoloxía romana, pero nós sabemos que as murallas son tipos de coañas, son murallas de época romana. Os muros das casas tamén. Eu non sei, tal vez cando se escabe todo isto, cando todo isto este rematado de escavar, pois ao mellor pódese verificar a hipótese de si realmente na cultura castrexa habería castros costeiros que tiveran como única finalidade a comercial e de redistribución. É dicir, nós estamos aí como aquelas factorías que facían os púnicos e demais, que era aí na costa, e ora chegades, aí la vai todo, isto que me acabades de dar, non me quedo con el, senón que o redistribuyo. É unha hipótese que teño desde aqueles anos na cabeza, xa van alá 30 anos, desde aqueles anos, e cando alguén remate de escavar isto, ao mellor verifica esta hipótese ou non. Se alguén lle interesa, pois ao mellor tamén podemos pensar que, xa que dos poucos célticos dos que se nos dá constancia polas fontes que chegan aquí, fálase daqueles célticos cos túrduli, e concretamente os túrduli quedan abaixo e algúns célticos veñen para arriba, como parece ser, e resulta que deses célticos dos pouquiños que hai, os que se nos citan son os Prestamarchi, dis que eran célticos, serían estes uns apestadiños célticos dos que viñeron do sur que lle dixeron vos falí po currucho de Baroña? Pois non o sei nada máis. Gracias.